denunciando as traballadoras e o último foron 2 despidos a semana pasada. Unha ameaza, ademais, velada de 5 despidos nestos próximos días. A todo isto que nos di a concelleira, cando se lle pregunta en xunta de área máis dunha vez, non nos podemos meter en conflitos laborais, que cada un arranxe a súa casa. Como que cada un arranxe a súa casa? É que esta é a nosa casa, é que estamos falando de un servicio totalmente equiparable aos servicios sanitarios, aos servicios de emerxencia, estamos falando de un servicio que atende a parte da población máis vulnerable. Un servicio que, a labor destas traballadoras é totalmente equiparable a labor dun médico, dunha enfermeira, dun bombeiro, totalmente equiparable no que ten que ver coa necesidade social. É a nosa casa. E incumplindo os dereitos laborais, estás incumplindo parte do prego administrativo, nomeadamente o artigo 25 e o artigo 24 que iban a moción. Pero ademais disso vos queredes máis, queredes que se vos explique en que se está incumplindo o prego, en que se están incumplindo os acordos. Pois vos lo digo, sabedes se se está cumplindo a ratio de traballadoras sociais? Sabedes se se está cumplindo os elementos que teñen que facer os coordinadores polos fogares? Non se están cumplindo, e non o sabedes porque non hai unha comisión de seguimento. E aí vai o primeiro acordo da moción, unha comisión de investigación sobre o que se está incumplindo, porque temos un conflito laboral que a todas luces empeora o servicio, e non o sabemos porque non o estamos investigando.